O presidente da Xunta participou hoxe na rolda de prensa convocada polo estaleiro Hijos de Barreras e pola firma de Ritz Carton Jack Feijó agradeceu a de Ritz a confianza depositada en Galicia tra la contratación a Barreras dun segundo cruceiro. O titular do goberno galego Alberto Núñez Feijó agradeceu hoxe a compañía de Ritz Carton Jack Collection a confianza depositada en Galicia despois de que se oficializara o contrato aos estaleiros de Barreras en Vigo dun novo cruceiro. Trátase dunha segunda unidade similar a que xa se está construindo nestes momentos que leva o montante total da operación aos 500 millóns de euros. Con este novo pedido asinado a Barreira, sinalou, o estaleiro afianza a súa entrada no segmento dos cruceiros e o noval galego reivindica a súa capacidade para construir buques tecnolóxicamente avanzados en segmentos cada vez máis especializados e baixos tristos niveis de exixencia. E ademais, unha moi boa nova para o sector naval galego que rexistra o maior volume de actividade da última década. Tanto é así dixo que o 66% de todos os contratos logrados nos tres primeiros meses do ano foron adxudicados aos estaleiros galegos, seis de cada nove, ao que engadiu que en total a industria naval galega conta con 30 dos 58 bucos contratados ao Estado. Bien, como ustedes saben, últimamente o sector naval nos está dando moi buenas noticias en Galicia. Acaba de hacerse oficial otra de las grandes noticias que hemos recibido, probablemente esta que ha venido a coronar una, una década de trabajo y de esfuerzo, que es que Rick Carlon acaba de eh, confirmar eh, el segundo contrato para el segundo barco con el astillero Barreras. Se trata de una segunda unidad similar a la firmada ya hace unos meses. E por lo tanto, el montante total de la operación estamos hablando de 500 millones de euros. Unas cifras sobresaintes que evidencian que este sector soubo remontar desde a crise do Taxlas chegando mesmo a cuadriplicar desde entón a súa actividade gracias a súa aposta pola diversificación da produción e pola mellora tecnolóxica. Ao longo da súa alocución, o presidente da Xunta fixo referencia tamén a viaxe realizada no mes de febreiro a Miami, ocasión na que fixo Aproveitou para trasladar o conselleiro delegado de The Ritz-Carlton Yacht Collection, Douglas Protero, a dirección de Port Miami e aos principais operadores de cruceiros do país que Galicia quere ser escala da referencia na costa atlántica, tanto a nivel turístico como no relativo ao sector naval. Finalmente, o titular da xunta expresou o seu deseixo de que o vencello que hoxe se consolida dé a lugar a novos e mellores proxectos cos que amosar o mundo que o naval galego é un sector de vanguarda, En Galicia sabemos construir barcos, sentencio.